Ola, que tal? Ola a todos e a todas. Un saúdo dende aquí, dende Radio Oleiros, unha semana máis. Damoslle a benvida a este espacio no que falamos de libros, a este Todo está nos libros, este espazo de radio no que cada semana, grazas á colaboración das bibliotecas públicas de Oleiros, pois ofrecemos recomendacións literarias, ofrécenos recomendacións literarias e tamén información sobre as bibliotecas. Hoxe falamos con María José Expósito. Que tal, María José? Bo día. Hola, que hai, que tal? Benvida. Encantada. Con María José, como cada día, a semana, quero dicir, imos primeiro pois coas recomendacións, porque sempre neste espacio hai dúas recomendacións, unha dirixida así a xente máis cativa, a xente miúda, e outra para adultos. Así que, si queres, empezamos polos pequeniños, como sempre. Pois sí, empezamos polos pequenos. Hoxe o libro máis que para pequeniños e para preadolescentes. Traigo un libro de María Reimondes que se titula Corredora, da editorial Xerais. Di a autora que o punto de partida para a construción deste libro pois foi un pouco a vida dunha corredora etíope, Tike Gelane, que é unha atleta que compite en carreiras de larga distancia e que gañou o ouro olímpico nos Xogos Olímpicos do ano 2012 en Londres. Fala de verdade dunha vida completamente distinta da vida que levan hoxe os nosos adolescentes, non? De teléfono, non hai para nada teléfonos móviles, nin tablet, nin cosa por o estilo, non? A historia nos conta os éxitos deportivos dunha rapaza, Genet Muyugueta, que nace nunha aldea do norte de Etiopía. Desde moi noviña o que máis lle gusta é correr polas chairas e trepar polas abas das montañas na súa aldea. Despois de un período de extrema sequía, debido á fame que estaban a pasar na aldea, pois as mulleres da aldea deciden emigrar cos seus fillos ata a cidade de Addis Abeba. Porque todos sabemos que ali o que se necesita é auga. Era imposible atopar un pozo, aínda que se recorreran moitísimos kilómetros. Ben, pois a nosa protagonista se vai á cidade seguindo a Toiba, a súa nai. Cando chegan á cidade, a nai se nega a mendigar, como fan outras mulleres, e decide atopar outros medios de subsistencia a través da súa propia forza de traballo, ao contrario de moitas outras mulleres que se desplazan con ela. Isto ve os seus frutos e Toiba comeza a traballar como empregada doméstica nunha casa. Realmente todo isto vai a ser a clave do éxito posterior da súa filla Genet. Que intenta a autora con todo isto? Pois mostrar aos lectores e lectoras desta parte un modelo femenino de superación dentro de un mundo de obstáculos, non, que a veces parecen insalvables ou insuperables. A nai de Genet Toiba, a verdade é que, a meu entender, é o personaxe máis interesante de todo o texto, de toda a historia. Bueno, a historia continúa. Genet tamén, aínda que unha nena, ten que traballar na venda ambulante. Para isto a nai cortalle o pelo para facela pasar por un neno, pois un pouco para que lle sea máis fácil andar polas rúas, non? E deste xeito Genet ten que recorrer moitas de un lado a outra rúas da cidade correndo, que é o que a ela lle gusta, non? E así coñece a un médico voluntario da Federación de Atletismo que se sorprende pola resistencia e a velocidade do que el cree que é un neno, non? E entonces lle propón adestrar. Chegados a este punto, pois será tamén a nai de Genet a que lle descubra que Genet é unha nena, non? En fin, ainda que Genet é un personaje de ficción, a súa historia, pois o que fai é recoller as vidas anónimas de moitísimas nenas, mozas e mulleres adultas etíopes que teñen que sufrir profundas vexacións na súa carne e tamén, por outro lado, pois a importancia da tradición atlética no país, non? País, sí. Efectivamente. O libro está escrito con unha prosa limpa e precisa, sin florituras,
Eu creo que, máis que nada, María o que intentou é abrir unha xanela mostrando un pouco esos lugares oscuros e luminosos que se agochan moitas veces tras a foto do podium dun Xogos Olímpicos, non? Esta foto recolle o final dunha vida, pero a veces non se ve o traballo que moitas veces non sempre é reconfortante, non? Eu creo que é unha boa obra para adolescentes da man desta escritora luguesa María Reimóndez, que xa nos ten acostumbrados a libros que mostran pois historias que despois dan para failar moitos temas transversais. Corredora é o título, verdad? É o título da obra, efectivamente, Corredora, non? Creo que está moi ben definido, non? Xa, decías que en principio esta xa era unha obra para adolescentes. Sí, eu creo que para preadolescentes. Eu creo que a recomendaría un pouco para nenas e nenos a partir, pois eso, de 12 anos. Un libro, pois, o que agora se chama preadolescentes, non? Xa. Preadolescentes, sí. A verdade que desta autora nas bibliotecas de Oleiros temos moitos libros tanto para en calquera das bibliotecas os usuarios poden atopar libros tanto para público infantil, juvenil como para adultos. De feito, este tipo de temas de nenos ou nenas, sobre todo mulleres, porque a verdade é que casi todas son personaxes femeninos as protagonistas nos libros de María Reimóndez, pois ten outro, por exemplo, tamén que trata, pois, eso, a vida nunha aldea de África, o de USA, o regreso de USA, ten libros sobre feminismo, ensaios para adultos como Alternativa está aquí, bueno, libros tan importantes e tan interesantes sobre feminismo como O Club da Calceta ou Pirata, poemas como Moda Galega, en fin, que de María Reimóndez podemos atopar todo tipo de libros nas bibliotecas. Perfecto. E este en concreto, onde Pois mira, atopamos? Este de Corredoras o temos nas bibliotecas de Rialeda, Santa Cruz, Nos e Lorbé. Perfecto. Bueno, pois de María Reimóndez, Corredora, é a recomendación neste caso, en esta ocasión, non tanto para nenos pequeniños, sino xa para preadolescentes. Preadolescentes, a partir de 12 anos, eu recomendaría. Como nos decía María José. Bueno, e para público adulto, cal é a recomendación que nos propós esta semana? Pois mira, traigo Canción Dulce, é o título, a autora é Leila Slimani, a editorial é Cabaret Voltaire. É un premio Goncourt, é o premio Goncourt do ano 2016, a escritora é unha escritora moi nova, naceu en Rabat no ano 1981, é dunha familia franco-marroquí. Con este libro nos presenta un thriller en estado puro, sin adornos de ningún tipo. Cada escena, cada capítulo está narrado, eu diría que coas palabras xustas e necesarias, con unha gran precisión na linguaxe literaria. Eu creo que recorda un pouco a maestros do suspense como poden ser Chekhov ou o director dos páxaros. Sí, como Hitchcock, sí. Efectivamente, sí. Como Hitchcock. A decir, xa o inicio da narración xa o di todo, non? Inicia a historia da forma que menos nos suele gustar aos lectores, que é por o desenlace. Xa. Así que tendo en conta isto xa nos podemos imaginar que a intriga vai a ser tremenda. É realmente un estudio psicolóxico dos personaxes brutal. A primeira escena é unha habitación onde aparecen os corpos asesinados de dous nenos, non? Non sabemos claro quen os matou, aínda que en canto nos vamos adentrando na lectura e nos engancha, pois intuimos un pouco do que se trata. Está narrada por un observador atento, coñecedor de todo o que sucede e, sobre todo, que coñece moi ben a realidade da sociedade francesa. Nos presenta, sobre todo, esos sentimentos profundos que habitan un pouco nos seres humanos e que incluso a xente que nos rodea a veces ou que temos no noso propio hogar non nos damos conta desos sentimentos e desa mente descoñecida que a veces nos recorda un pouco eso de dormindo co enemigo, non?
que a veces nos atopamos con xente que está ao noso lado que nos parece moi amigable, moi normal, pero que ten unha mente bastante retorcida. E, bueno, xa metidos no tema da novela, os protagonistas son Miriam, un abogado de orixe magrebí, unha abogada de orixe magrebí, Polo, seu home, que se dedica ao mundo da música, e os seus fillos, Mila e o pequeno Adam, que forman unha bonita e típica familia francesa. Miriam, sobre as meles da maternidade, ao ter a súa primeira filla, Mila, desfruta tanto do amor dela que decide prolongar a experiencia tendo outro fillo. Pero o que foi un placer coa primeira se convirte nun verdadeiro martirio con Adam. Miriam descoida o seu aspecto, está sempre cansa, o de coidar e educar os seus fillos convertese máis nunha exixencia que nun placer, e por riba un día atopa na rúa un antigo compañeiro de facultade que a invita a traballar con ela no seu bufete de abogados. Isto lle vai a servir como vía de escape, entón dase conta que necesita unha vida nova que non se resuma no de sempre, pañais, mocos e papillas, non? Falou co seu home e deciden, aínda con certas reticencias, contratar unha niñeira, tema que será bastante complicado porque é moi difícil atopar unha persoa seria, atenta, cariñosa, con experiencia, con referencias. Non queremos todo para que as persoas que vayan a cuidar aos nosos fillos. Pero un día chama a súa porta unha especie de Mary Poppins, unha muller perfecta, e Polo e Miriam rematan por darlle non só a chave da súa casa, senón tamén a das súas vidas. Un pouco a semellanza da película La mano que mece la cuna, es la mano que domina el mundo, non? Non todo vai a ser idílico e non todo vai marchar polos derrateiros que busca a parella. Claro. É certo que, como xa dixen ao principio, nos primeiros capítulos case se nos vai a desvelar o destino dos 5 protagonistas principais do libro. Pero todo ese golpe de efecto, o que lle vai a servir a autora é como fío conductor para adentrarse nos máis oscuros recovecos da alma humana, non? É unha excelente novela, que eu creo que é unha excelente novela que aborda temas como a frustración, a soidade, o resentimento e incluso a loucura, non? É verdadeira literatura porque se lee con fluidez e aínda que a veces esta lectura nos vai a producir un pouco de angustia, o importante, como sempre nunha novela, é que perdure na memoria, neste caso perdura na memoria, non? Non sei se este foi o motivo polo que o xurado do Premio Goncourt lle otorgou o máximo recoñecemento das letras francesas o ano pasado, pero a verdade é que a min é unha novela que me parece que deixa un pouso, aínda que sea de angustia, non? Bueno, recordamos que o Premio Goncourt é un premio que é o maior premio, o máis alto da literatura francesa, é aquí un pouco como o Planeta, pero como curiosidade, o Planeta creo que está valorado en 601.000 euros, e a dotación que ten o Premio Goncourt é de 10 euros. Creo que está claro do que estamos a falar, non? De calidade en estado puro frente a unha escala completamente diferente que a escala comercial, non? Non hai color, non hai cor. Bueno. E este libro eu recomendaría para lectores que lle guste un pouco a novela de intriga e misterio e de profundos sentimentos. Recordamos o título, decíasnos Canción Dulce, non? E a autora Dulce, de Leila Slimani, é de unha editorial ademais non moi coñecida, Cabaret Voltaire. Bueno, en que bibliotecas podemos atopar exemplares deste libro? Nas bibliotecas de Rialeda, Santa Cruz e Dorneda. Moi ben. Bueno, pois estas eran as recomendacións que nos facía María José para esta semana. Bueno, sempre decimos que a quen non lle, non lle diga nada isto que acabamos de escoitar, pois sempre seguro que ha de atopar na biblioteca a que vaya, na biblioteca de Oleiros a que vaya, algo que si se achega aos seus gustos ou preferencias. Seguro que lle recomendaremos algo que lles guste. Claro. Bueno, e antes de rematar, María José, queríamos tamén aproveitar para falar un pouco de actividades das bibliotecas. Antes de nada, pois, sinalar que a semana que ven, os xoves que ven, preséntase un libro que, ademais,
en fin, para min, para nós ten, en fin, un especial significado, porque se trata de un compañeiro de Paris Joel que presenta o seu primeiro poemario, non? Presento nunha biblioteca de Oleiros, concretamente, ademais aí ao lado onde estás ti, na biblioteca de Santa Cruz, de Santa Cruz, sí, no teatro de aquí das Torres. Presentaremos o próximo xoves 9 de novembro ás 8 da tarde a presentación do poemario de Paris Joel. O título do libro é Dictados para un salvamento emocional. Son poemas publicados pola editorial Celia, cargados, eu creo que de sentimentos, emoción, ternura, nostalgia, e que están acompañados dun prólogo de Rodolfo Serrano. E será o próximo xoves, 9 de novembro, ás 8 da tarde, aquí na Biblioteca de Santa Cruz. Bueno, ao lado, no Teatro das Torres de Santa Cruz. Así que invitamos a todos os ointes a que se acerquen porque será un momento moi agradable, moi agradable. Ademais, bueno, pues vai haber incluso música, colaboración de cantautores, en este caso de Estrela e César Decenti, e van a estar aí nesa presentación tamén. Efectivamente. Bueno, pois esa cita será o xoves 9 de novembro ás 8 da tarde nas Torres de Santa Cruz. E tamén temos que falar de actividades para a semana que ven nas bibliotecas, porque, bueno, nos últimos tempos víamos contando que ahora hai que reservar praza nestas actividades para acudir a elas, e, por tanto, en moitos casos, bueno, pues quedanse pequenas as bibliotecas, pero de momento creo que para a semana que ven temos plazas, non? Pois sí, bueno, hoxe hai na biblioteca de Nos o bebecontos Contos Encantados con Gemola, que ayer pola tarde me decía a miña compañeira que xa se cubriran as plazas. Efectivamente. O próximo mércores 8 de novembro aquí en Santa Cruz temos un obradoiro de scrapbooking con Sonia Ojea, que tamén temos as plazas cubertas. Na Biblioteca Rialeda, o 9 de novembro, un bebecontos con Chus Álvarez, Ollo Piollo, que tamén teñen as plazas cubertas. Os bebecontos teñen un éxito tremendo, non? Tremendo. A verdade é que en este trimestre estamos tendo as plazas cubertas en casi todas as actividades, hai moito público infantil, En Lorbé o próximo 9 de novembro xoves tamén teñen un contacontos que todavía lles quedaban plazas con Ramiro Neira. O 10 de novembro en Mera, na Biblioteca de Mera, un obradoiro con Christian Magic, que todavía onte quedaban plazas, pero que se apure moito o público infantil, porque seguramente que serán poucas plazas e rematarán pronto. Acababan de abrir agora o plazo de inscripción. Recordar que sempre son 10 días antes, o plazo de inscripción ábrese 10 días antes da celebración da actividade. Perfecto. Bueno, pois seguimos cas tertulias literarias nas bibliotecas de Rialeda e Santa Cruz. Ahora en Rialeda están lendo Patria de Aramburu e de noche bajo el puente de piedra de Leo Peruch. E aquí en Santa Cruz, Mentiras de Mujeres, de Liudmila Wislaya. Moi ben, pois nada, con isto quedámonos, María José. Moi ben. Como sempre, un placer. Un placer tamén para nós. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias tamén a ti e hasta a próxima ocasión. Gracias, hasta outra. Hasta logo.